Sabías que o becho bola é considerado unha praga en certos países? Eu isto aprendino hoxe. E preguntaredesvos por qué. Basicamente, isto dase en monocultivo extensivo. Monocultivos que non rotan. Tanse as condicións axeitadas para que o becho bola se multiplique. A persoa co que eu estaba falando contábame que a súa empresa o que fai é praguicidas. Todo este mecanismo que hai ao redor da alimentación fai reflexionar a forma na que comemos, a forma na que cultivamos. O mundo moderno no que consumimos alimentos que están producidos en masa. Que pasaría se decidísemos obter o noso alimento dunha forma máis local e circular? Faime pensar, a forma na que tratamos os nosos cultivos non é sustentable. Eu sei que non todo o mundo pode ter unha horta na súa casa. Pero e se nos molestásemos en consumir de forma local? Eu creo que habería unha mellora na nosa saúde e na saúde do noso ecosistema. De non haxa que aplicar químicos. Ao fin e ao cabo, somos o que nos alimentamos. Sei que a perfección non é posible. Gustaríame animarvos a que cambiades un produto. Saibades que estades facendo un cambio positivo, tanto para a vosa saúde como para a contorna. Anímote a que fagas unha compra máis consciente. E quero saber a vosa opinión.